Calcula yo peso agora. Carai. Uli, hai que bailar con esto. Pois agora baila 4 días, así. 4 días. Uli. Ahora van todos madamas. Antes non. Antes era moito máis bonito, porque iba de madama aquela que máis podía, porque isto leva moitísimo Traballo. cartos, traballo e todo. Agora, a ver, agora ainda se pode chegar porque a pedra non é auténtica como a verdade. Entonces, ainda se pode Antes era chegar. todo moito máis caro. Pero antes era todo moito máis caro e boa. Claro. Por O iso, que había era por bo. iso pesan dura. a... É por iso dura. É por iso Porque os dura, traxes ademais que hai de pesan, moito tempo. pesan as cintas, porque a pedra pesa. O pouco que se adornaba era todo un ouro, e o peitoril, todo era ouro. E pesaba moito máis E pesaba tamén. moito máis. Pesaba moito máis. Pero era todo ouro, agora non, agora hai moito fantasía. Quen deixa ouro, antes íbase polas portas a... Eu cheguei a Santa Cristina a pedir. É a pajilla, non? Normal. Sí. Entonces eu collo un trozo de tela e poño alrededor da pajilla. Coxo esa tela. E despois vou metendo unha flor, unha de cada, alrededor. E vou indo. E despois teño que atalo arriba, despois vou seguindo aí, e así, hasta a Ferrari, e despois, cando está o sombreiro medio feito, despois lavache unha chea de flores, porque tens que tapar o buraquinho, tens que tal, tens que mirar, Ten que ir moi ben sujeto. tens que combinar as cousas, tens que coser moitísimo, que eu coso moitísimo, que vai moi cosido, e hasta a quedarme o sombreiro feito. Amañaba. 3 veces, imposible, pola flor. Que a flor non é toda... Isto, O sea, a flor ten que ser unha flor máis... máis estúpida. Que estea máis aberta, o capullo non che fai o sombreiro bonito. No, agora xa os meten moito máis estupidiños, máis as flores máis... Cambiou moito, mucha cambiou moito, Sí. Mucha cambiou E moito. despois, Sí. Isto todo é a man. Iso é cosida a man. Polo menos iba a traballar, non dormía, fíxeno, iba para traballar, tiñamos un cuarto de hora de bocadillo, a deber de comer o bocadillo, eu metía 4 lentejuelas, porque lle facía falta, foi mima. e dixo, Este é outro, pero non, mira, estou metendo agora, estou no cubrindo todo así de lentejuela. Ese é o que leva o traballo. Isto é o que leva. Eu non teño un lazo igual. Un lazo leva as dúas cousas iguales. Os meus. Que outros eu miro aquí unha maneira, aquí de outra, aquí. Eu cada lazo leva a súa... Eu, por exemplo, fajo ao mellor un par deles do mesmo color, fajo os iguales, e outros dous do outro mesmo color, iguales, porque senón eu non teño imaginación para tanto. Empezas a pensar... Eu cada un leva o seu modelo e cada un son todos distintos. Sí, son todos distintos. Eu teño todos distintos. Eu, ao mellor, fago un que me sale mal e non son capaz de descurrir de aí, dou unha volta por ali e dixo, van a ver. Sento outra vez, poño máis, se me sale algo, pois sigo facendo. Porque non estudiei para isto, non é... Pero, bueno, para non terminar isto hai que seguir avante, axudar e apoiar un pouco a cousa. Ainda que non se poida moito, pois hai que axudar. Aquelas dúas como se rín de nós. Deixa que se rían. Eu teño un libro aí, que eu teño un irmán en Washington. E foi a unha librería e mirou o libro dos carnavales, non? Abriu, estaba ela na foto. sí. Teño o libro aí.